Hola, que tal, amigos? Son Tutu, pero podo ser moitas outras cousas. Mirade. Podo ser alguén moi grande coma Fante. Ou alguén moi pequeno coma unha formiga. Ai, como fan as formigas? É que son tan pequenas que nen sequera as escoitamos, pero algo farán. Hoxe toca animais! Son Tutu! Que lle pasa a Nina? Está ladrando como a un can. E agora anda uliscando por aí como a un can. Ah, é iso, non si, Nina. Estás xogando aos animais. Es un can. Sí, unha cadela. Hola, Nina. É un xogo, Tutu. Sabes a que está xogando Nina? Es un can. Sí, unha cadela. Isto que é? Os cans non saltan nin comen cenouras. ¡Ah! ¡Coello! Sí, coello. Claro, coello. Un coello que fai miau. Non é un coello, Tutu. Que é? É un gato. Gatiña, michi. Michi. Hola! Miau.
Rafa. Non entende nadiña de nada. Que é iso? Rafa tamén quere xogar aos animais. Quen pode facer ese ruído? ¡Un león! ¡Sí, sí! ¡Un É moi divertido xogar aos animais, aínda que ti tamén sexas un animal. A que animal lle gustará comer cenoura, Rafa? ¡Ah! ¡Coello! ¡Claro, coello! E a ti? A que animal che gustaría xogar?